pedidos pechábamos este concepto. Agora é o momento de pedir outra. Temos lo que falar. Pero unha Ramona e sacamos entre todos. Eu teño preparado. Despacito. Tamén a teño preparado. Bueno, moitísimas gracias por vir. Imos pechar coa canción de Olavi. Nesta illa, como xa vos dicía, hai moitas paisaxes diferentes. Para pechar, en realidade, non imos pechar só coa canción de Olavi. A vida nesta illa, pois é como todo, non? Todo ten un comezo e un final. Entón, imos facer o percorrido completo. Primeiro, coa canción de Olavi, que indica un pouco ese camiño a través de ríos, vales, parando en lagos, como algunhas veces hai pedras onde se para, se desvía por unha coviña subterránea, toda esa maravilla, non? de paisaxes que é a vida, ata chegar ao mar. Pecharemos despois da canción de Olavi para poñer o broche con outro océano, Caronte, como o broche a toda esa viaxe. E con iso, vos damos moitísimas grazas por vir aquí, por estar. Somos mi Elisa, a dúo. Se vos apetece facer unha fotillo aquí, estamos co crowdfunding para o disco. Se vos apetece difundir ou aportar, da maneira en que sexa, pois aquí vos podedes achegar ou falar con calquera de nós. Iago Mourinho, Carla López, moitísimas gracias. Fechamos esta travesía para chegar ao porto, a outro océano, con a canción do Olavi.